que a veces confundimos non pensamos que o entroido é do pobo e é po pobo, é dos nosos pueblos, o que veña de fora está moi ben, que veña e que o vexa e que o disfrute na medida do posible, desde logo, pero non é para eles, non é facer un entroido para o que veña a vernos, non, estamos equivocados. O entroido é noso, é a nosa identidade do noso pueblo, de cada un dos nosos pueblos. Entonces, está moi ben que veñan a vernos, pero temos que conservar o noso, e temos que facer para nós, non para os que veñen de fora, non para que veñan 3 autobuses a vernos e coman androlla e se diviertan. Non, señores, é noso, e é para nós. E o que veña de fora, benvido sea. Sempre que veña con respeto e, dende logo, respetando a tradición e respetando as nosas reglas dos nosos entroidos, respetando as nosas reglas, das nosas figuras que non se tocan. As nosas figuras hai que respetalas desde o primeiro momento e saber onde ves e saber o que ves e o que te arrisgas. Se che botan fariña, pois neniña, en Viana bótase fariña.